Pois como que contrariamente moitas veces pensamos que a historia só trata do pasado, vou vos recomendar unha serie futurista pero do futuro próximo, que Years and Years, de HBO, trata sobre que pasará dende 2019 nos próximos, creo que son 10 anos, ou pouquiño máis de 10 anos, deste estilo de serie de futuro distópico, pero que resona moito coa realidade que estamos vivindo na actualidade. Entón, creo que, sobre todo as persoas interesadas na historia, debemos recordar que é a historia que nos permite actuar sobre o futuro, actuar de forma diferente sobre eses erros que moitas veces, con esta frase de cliché, se repiten, e reflexionar como non queremos chegar a este futuro que Years and Years nos presenta.